a Cámara, que debía ser a Cámara que representara a ciudadanía de Galicia, cesa a Cámara Dador. Por una extraña coincidencia, cada vez que acudimos a esta Cámara, acudimos en un clima de profundo dor. Hoxe, con profundo dor, temos que anunciar que unha paciente, Isolina, de Coruña, faleceu no día de onte. Isolina tiña solicitado o tratamento no mes de agosto. Empezou a administrárselle o día 15 de xaneiro. Isolina morreu onte. Isolina morreu esperando polo seu tratamento. E unha vez máis, cando vimos inmersos na traxedia, unha vez máis, vemos como na Cámara os representantes dun partido político o que fan é afondar na nosa dor. O que fan é pisotear a nosa dor. Xa pasou na comparecencia da conselleira na reunión extraordinaria do Parlamento. Volve a pasar hoxe exactamente o mesmo. Hoxe, o Partido Popular votou en contra de que situacións como as que levaron a Isolina á morte se sigan producindo. Eso foi exactamente o que votaron. Non votaron outra cousa. A nosa indignación é absoluta. Absoluta. E teñen que saber que o vaso da nosa dor, que o vaso da nosa paciencia, que o vaso da crispación está máis que sobordado. E o van saber e o van sentir. E desde aquí digo públicamente que o van sentir. E desde aquí digo públicamente que isto vai ter consecuencias para os deputados do Partido Popular que hoxe votaron o que votaron. Un ten que ser consecuente co que fai. E as súas consecuencias serán visibles. E isto o digo públicamente en nome da Plataforma Galega de Afectados. E ademais disto quero decir outra cousa. Levamos exixindo transparencia máis dun mes. Levamos dicindo que xa está ben. Que xa está ben de que non saibamos nada. Que xa está ben de que non se dean datos. Nos, en este momento, solemnemente emplazamos a Consellería de Sanidade a que faga pública a composición da subcomisión para o tratamento da hepatite. Que faga públicas quen son as persoas e con que criterios que determinan a quen se lle denega a medicación ou cando se lle concede. Que fagan público quen foi quen retrasou a medicación de Isolina hasta que estaba nunha situación da que a medicación non lle servía para nada. Exiximos que eso faga público. E é máis, damos un plazo de 48 horas para facelo. E vamos a advertir públicamente de que se isto non se produce por parte da Consellería, a Plataforma fará pública a composición desta subcomisión. Se en 48 horas non é a Consellería. Se en 48 horas a Consellería non responde aportando transparencia, a transparencia que é exisible en calquera regime democrático, será a Plataforma unha vez máis que aporte transparencia. Só nos estamos aportando transparencia en este proceso. Eles só se refuxan no oscurantismo. Pois nos vamos seguir aportando transparencia. E hoxe a transparencia pasa porque vamos facer público quen son as 9 persoas que compoñen esa lista que toma decisións sobre as nosas vidas. Queremos que isto se saiba.